Esta fin de semana arranca unha das festas máis populares de Galicia, o Entroido. Na provincia de Lugo, hai dúas comarcas que destacan pola singularidade na celebración deste tempo de troula e festa, o Entroido Ribeirao e o Oso de Salcedo. O vindeiro luns pola tarde, como é tradición no Concello da Pobra do Brollón, no lugar de Salcedo, sairán os osos e os seus axudantes para tisnar as faces e o corpo de calquera persoa que pillen os axudantes do oso. Sen dúbida, é o momento de achegarse ata a Pobra para participar nunha das manifestacións pagás máis enxebres de Galicia.